xa estes días atrás, bueno, boas tardes. Bueno, boas tardes, boas cando vexades, non? Agora xa aquí son tardes. Xa vistes fai uns días que metemos varios vídeos de unha serie de chozos, falamos que eran construcións dedicadas ao pastoreo, sobre todo na alta montaña, na Serra do Suído. A maioría deles estaban nun estado de abandono. E prácticamente son ruínas, non? Pero, hoxe, aquí, que vamos a topar algo similar, é que todavía se conserva. Vamos a chegar aquí. Eu creo que se está mirando ben, verdad? Mira, se ven as construcións, non? Son moi pintorescas, mirar os tellados que son de lousa. Isto non é ningún parque temático, estamos na Branda de San Antonio. Isto queda no municipio de Melgaso, estamos nunha zona de alta montaña, e estas brandas eran as que donde a xente viña a pasar o brán cogando para e viña toda a familia, se movían hasta aquí e no inverno baixaban para outro pueblo que eran as invernías, onde se estaba de inverno, a Branda, onde se estaba de branda. Estas eran as construcións moi básicas, pero que teñen un encanto moi singular. Calquera que mires, mira, aquí hai unha, aquí hai outra, pero fijarse. Porque ti escolles o lugar para... Fijarse que cousa curiosa, é chamativa. Tiña unha cubierta vegetal, impermeabilizaba totalmente todo o conxunto, e non me dicir que non é chulo, eu creo que sí. E recorda un pouquiño a esas películas de magos, Merlín, deses poblados castrexos que vemos nas series, non? Vos recomendo un día que vos pasedes por aquí, que vai vos gustar. Mira o tellado, que cousa curiosa. Mira, todo enormes lascas de pedra aí, apiladas. E nada máis, eu xa vos deixo. Boa tarde.